Letras Galegas 2025. A Real Academia Galega acordou dedicar o Día das Letras Galegas 2025 á poesía popular oral, personificada nas cantareiras e pandeireteiras de Mens. Adolfina Casas Rama, Cerceda, A Coruña, 1912-2009. Rosa Casas Rama, Cerceda, A Coruña, 1913-2005. Eva Castiñeira Santos, Arganzón, Muxía, 1925-2008. Manuela Lema Vilar, Mens, Muxía, 1913-1993. Teresa García Prieto, Mens, 1914-1973. Prudencia Garrido Ameixeira, Asalo, Mens, 1905-1993. Asunción Garrido Ameixende, Asalo, Meis, 1915-2007. Todas estas mulleres foron creadoras e transmisoras do arte e da beleza, tocándoles vivir unha vida moi difícil. Letras Galegas 2025. As mulleres foron figuras centrais na creación, preservación e transmisión da cultura popular galega. As cantareiras e pandereteiras son un símbolo de resistencia en todas as aldeas e povos do noso territorio. Cantadoras, tocadoras e bailadoras fortalecían os vencellos no ocio colectivo. O valor deste patrimonio cultural é un legado de transmisión á sociedade que ten que espallarse a través do tempo. A lingua, a música, o baile, incluso o vestiario, son facetas de transmisión por infinidade de colectivos culturais que recollen a historia do noso país. Letras Galegas 2025. Manuela Lema Villar e as irmáns Prudencia e Asunción Garrido Ameixenda e Teresa García Prieto, todas da parroquia de Mens. En Malpica, formaron xunto con Adela Rei, Teresa Lema e Manuela Garrido, as pandeireteiras de Mens ou as vellas de Mens. As pandeireteiras amexeadas traballaron toda a vida como labregas e a partir do 1972, xa nos lindes dos 80, percorreron Europa, América, coa agrupación folclórica A Turuxo, dirigida por Manuel Cajaraville. Este recolleron e estudiou cos seus cantos do libro, debullando folclórico, tamén Dorothée Chubaf e Antón Santa Marina reproduciron as súas coplas nun cancioneiro popular. Letras Galegas 2025. Adolfina e Rosa Casas Rasma eran tía e sobrinha, pero criáronse prácticamente como irmáns. As dúas eran fillas de solteira e desde ben cativas tiveron que gañar o pan en condicións moi duras, coñecidas na contorna pola súa arte como cantareiras e tocadoras. Eran convidadas de cote aos traballos comunais e a súa presenza constituía unha atracción destacada nas folleadas da zona de Cerceda. Letras Galegas 2025. A chegada da radio nos anos 50 e dos grupos de gaiteiros ou os acordeonistas da Coruña ou as orquestas promoveron a popularización doutros estilos musicais e mudaron os costumes. As cantareiras ficaron daquela silenciadas durante un longo tempo. Rosa emigrou a Inglaterra nos anos 60 e a Adolfina quedou na vila da Igrexa ata nos anos 80. Volveron a xuntarse e recobraron o seu xeito de tocar
arredor das celebracións familiares. Letras Galegas 2025. Eva Castiñeira Santos, veciña do lugar de Arranzón, en Muxía, aos 8 anos de idade xa cantaba nos bailes e romarías con outras dúas pandeireteiras, veciñas da Lisbarra, e coa súa irmán Engracia. Como a moitas mulleres do seu tempo, emigrou a Coruña para traballar no servicio doméstico e asentouse no barrio de San Pedro de Visma. Letras Galegas 2025. A principios da década dos 80, traballaba como asistenta na casa dun dos socios da discográfica Ruada, que se decatou do seu talento musical. Elle falou dela a Rodrigo Romané. Pouco despois, en 1981, e convidada por Milladoiro, Eva converteuse, canda a súa sobrinha, na primeira pandareteira en subir ao escenario, cun grupo folk, nun concerto celebrado no Pabillón de Deportes da Coruña. Letras Galegas 2025. A música foi tamén da poesía nas súas primeiras manifestacións, pese a prohibición da lingua galega nos textos escritos. A súa actitude de espontaneidade, tolerancia, desorden e cerca despreocupación pola forma da lei nos estratos sociais que preocupaban unha cultura baseada no conocimiento e disciplina e acontecimento das formas. Letras Galegas 2025. Deste xeito, foise como unha corrente subalterna, alternativa e denominada literatura oculta, propia das clases subalternas, que a fixeron medrar, e a coralidade é o seu medio de expresión e transmisión a máis do seu carácter colectivo. Desenvólvese no contexto das foliadas ou palabrilas ou seráns, celebracións do fin dos traballos agrícolas, con música e baile a xuntarse a xente ao redor de cantadoras e pandareteiras. Letras Galegas 2025. A historia das velliñas de Mens foi rescatada nunha obra de Beatriz Busto Miramontes, musicóloga e antropóloga social. Refírese a elas como a cabeza visible e audible do rexurdimento moderno da música bailable de tradición oral en Galicia. Conta como as 5 veciñas de Malpica de Bergantiños aproveitaron as oportunidades que o folclore lles reservaba. Letras Galegas 2025. Parafraseando a propia Busto, as pandereteiras de Mens foron mulleres labregas, bellas, vestidas de negro, do rural, que accederon a un lugar visible e público, a un escenario naqueles anos 70. Saltaron á escena o que estaba fora do canto, por seren mulleres e non por seren novas. Letras Galegas 2025. En 1981, Antón Santamarina é musicóloga suiza. Dorothée Subac publican un cancioneiro popular galego, unha das biblias da lírica de tradición oral en Galicia.
Numerosos musicólogos e aficionados comenzan a percorrer o país, traballando nas recolleitas, o proceso de rexeitar os vestixios vivos do patrimonio tradicional. A partir das pandeireteiras de Mens, hai unha toma de conciencia de entender que o verdadeiro patrimonio da lírica galega oral estaba nas mulleres. A pandeireita toma protagonismo, relata Beatriz Busto, que cita a agrupación folclórica de referencia como Xacarandaina, Cantigas e Agarimos ou Brincadeira, como claves no comezo da eclosión de grupos de pandeireteiras por toda Galicia. Letras Galegas 2025. Despois das pandeireteiras de Mens, comenzaba así un novo mensel que se proxecta ata as Tranxugueiras, pasando por Leiría, grupo que lle dedicou a memoria de Eva Castiñeira o seu disco Consentimento, 2012. Dende a consciencia de que, como a tantas mulleres creadoras e artistas, non obtuvera en vida o recoñecemento merecido. Son da pandeireta, soar das mariquiñas, soar das mariquiñas, ai la lelo, ai la la la. O a la la das cantareiras, o a la terra e no mar, a que pandeira, pandeireta, como se fai unha sinal, como se fai unha sinal, como se fai unha sinal. O alalá das cantareiras, un cantar moi especial. Toda flor do maio en riba, que viñan os peregrinos, deixando nas súas pegadas o cantar dos paxariños, o cantar dos paxariños. Ai la lelo, ai la la la. O alalá das cantareiras, o a na terra e no mar, a que pandeira, pandeireta, como se fai unha sinal, como se fai unha sinal, como se fai unha sinal. O alalá das cantareiras é un cantar moi especial. Pois se ouves toda a bella, e despois meu adorada, xa o decían as aboas, aproveita la ruada, aproveita la ruada, ai la lelo, ai la la la. O alalá das cantareiras, o a na terra e no mar, a que pandeira, pandeireta, como se fai unha sinal, como se fai unha sinal, como se fai unha sinal. O alalá das cantareiras é un cantar moi especial. O alalá das cantareiras, o a na terra e no mar, a que pandeira, pandeireta, como se fai unha sinal, como se fai unha sinal, como se fai unha sinal. O alalá das cantareiras é un cantar moi